Boiro presenta os resultados do programa de screening visual do proxecto Enclave. Con esta iniciativa detéctanse problemas visuais entre o alumnado de 7 e 8 anos do Concello. Boiro desenvolve un ano máis o proxecto Enclave en colaboración do Concello e dos centros educativos do municipio. Dentro desta iniciativa realízase unha actividade de screening visual para levar a cabo cribados visuais na contorna educativa, estudos que se fan para detectar problemas ópticos no alumnado de 7 e 8 anos da localidade que poden afectar no seu aprendizaxe. O que se pretende é prevención, detectar problemas visuais. Entonces, para eso hai problemas visuais nos nenos que poden pasar totalmente desapercibidos. Un neno, se ve mal, se non ve nítido, non che dice, vexo mal, el ve o que ve, non sabe que ve mal. Ou se hai un problema nun dos ollos en relación a outro, é dicir, hai unha serie de cuestións que poden pasar totalmente desapercibidas no entorno e que é moi importante detectalas, repito, polas implicacións que pode ter cando digo no propio aprendizaxe. Nesta ocasión participaron preto de 250 alumnos dos centros de ensino de Boiro e realizáronselle probas moi sinxelas de screening visual para coñecer a súa capacidade visual. Aplícanse estes criterios, estas validacións, repito, moi sinxelas, non é nada invasivo, de detección. Non lle vamos a decir canta miopía ten, se é que ten, ou canta hipermetropía, non. Son os valores de corte, cumple ou non cumple. O que se establece como normal, se o cumple ben, se non, digamos, indicamos a necesidade de facer un exame xa máis completo. Todas as familias reciben un informe final e os rapaces e rapazas que non pasan o screening dáselles a oportunidade de pedir unha cita gratuita na clínica universitaria. Que temos en Santiago de Compostela para completar ese examen visual. Esta é a experiencia que poño en valor, repito, de cara ao servicio que se lle presta aos nenos, ás nenas, a sociedade en xeral, e que tamén para nós, como responsables da formación dos futuros ópticos optometristas, resulta de moito interés pola práctica que para os nosos estudantes supón, digamos, abordar, enfrentarse a unha situación como a que se desenvolve neste tipo de proxecto. Esta mañá presentáronse os resultados das primeiras edicións deste proxecto, xa que se está en plena avaliación deste último cribado que remataron a comezos de abril, e detectouse algún tipo de eficiencia visual no 25% do alumnado o que se realizou algunha proba. Os representantes dos centros educativos destacaron a importancia de contar con estas iniciativas grazas ás que se poden descartar diferentes diagnósticos. Un neno que podría ter algún problema disgráfico, pois o mellor simplemente un problema visual. Desta forma descartamos todas esas problemáticas e xa nos poderíamos centrar en abordar e seguir investigando se o problema é máis neurolóxico ou só este parte físico-visual. Entón, agradecemos, ademais, neste caso, a decana, porque a organización dos alumnos que asistiron, dos responsables que viñeron a acompañalos, foi estupenda, nos casi nin nos enteramos. O alcalde de Boiro, José Ramón Romero, afirmou que está moi ilusionado e contento con este proxecto Enclave. Proxecto que destinamos 60.000 euros ao ano, para detectar esta unha actividade máis que é o screening visual, pero hai outras actividades dentro do propio programa e é un programa, basicamente, para axuda para os nosos nenos e nenas e facerlle, quizás, máis doado os seus estudios. Este proxecto Enclave, como dicía, é un programa innovador que busca tallar as principais problemáticas que se detectan nos centros de ensino e ten como finalidade a reducción significativa dos casos, como pode ser o acoso escolar, unha maior concienciación e sensibilización sobre a importancia da saúde mental e conseguir un alumnado máis empoderado emocionalmente. Agradeceu a colaboración dos centros da Universidade de Santiago de Compostela e do Departamento de Educación do Concello de Boiro.